Esta cetaria, Vilas Esmar, situada a carón da estrada principal en Carreira, foi o primeiro branco dos ladróns. Despois de romper a porta de entrada á oficina, e tal como recollen as cámaras de seguridade do establecemento, o ladrón, que levaba o rostro cuberto, dirixiuse á zona na que gardaban a caixa do diñeiro. Pola maneira de comportarse, sabía ben a onde se dirixía. Sí, na cámara de seguridade vese como entra, como ahora vais entrar a cada estancia, mira para onde están as cámaras. Entonces unha persona que non suele saber onde están as cámaras. Claro, tamén o feito de que entrando ao local que nós chamamos a cociña, hai un escalón que é moi falso, non tropezou, entonces significase que tiña que saber onde estaba o escalón e que había algo aí no medio. A porta por onde entrou destrozona totalmente, unha impresora que intentou levar non a chegou a levar, pero sí o que fixo ao arrancar dos cables foi rompela. Xunto co diñeiro en metálico roubado que os donos do negocio deixaran para o pago a provedores, fíxose tamén con outros obxetos de valor. Aínda así o roubo foi un tanto extraño, xa que non se levou ningunha cámara de fotos nin unha tablet, nin tampouco un ordenador portátil que había tamén no local. Despois levou cousas moi dispares, levou os cartos, claramente, chegou a levar 2 cochiños de xoguete, habendo 4 arriba da mesa, levou solo 2, si foi un roubo un pouco extraño. Non foi o único roubo cometido esa noite. A escasos metros e cun similar modus operandi, o mesmo ladrón accedía tamén ao bar La Taberna del Argentino. A nós sentáronos primeiro, por hora das grabacións, e así como acabaron con nós, nin 5 minutos, entraron ao bar que teño ao lado, o bar do Argentino, tamén levándolle a caixa registradora e levándolle todo o que podían de dentro. A Policía Nacional xa abriu unha investigación co fin de dar co paradoiro do misterioso ladrón. Polas imaxes captadas polas cámaras, todo parece indicar que se trata dunha muller. Por se acaso, estes días xa se incrementou a vigilancia na zona. A verdad que esta noite sí que notamos que hubo moito máis incremento da policía pasando por esta zona. A calquera hora que vías, calquera hora pasaba un coche patrulla, entonces por a parte esa estamos por agora moi contentos.